Moi boa tarde. Benvidas e benvidos todos a este acto que pecha a celebración deste 50º aniversario do Instituto da Lingua Galega e que serve ademais neste caso para rendir unha merecida homenaxe a Rosario Álvarez Blanco, Francisco Fernández Rey e Manuel González González, artífices do que o Instituto leva feito e está facendo, e tamén van a ter que ser aínda protagonistas de cousas que lle quedan ao Instituto por facer. Estamos aquí en esta mesa o secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García Gómez, o decano desta Facultade de Filoloxía, Elías Feijó Torres, e está tamén o director do Instituto da Lingua Galega, Xosé Luís Regueira Fernández, e agradecemos pois tamén a presencia de vicerreitores, do presidente da Real Academia Galega, representante da Fundación Barrié e tamén pois membros de outras academias que ademais de profesores, investigadores, alumnos nos acompañan pois en este acto. A todos moi benvidos. Vai tomar a palabra en primeiro lugar a profesora Ana Isabel Boullón Agrelo, que vai facer pois unha lembranza das persoas ás que hoxe quere homenaxear o ILGA e tamén a universidade. Boas tardes, autoridades, boas tardes, amigos e compañeiros que nos acompañades hoxe neste día tan grato para todos. Correspóndeme a honrosa labor de presentar neste acto os membros do ILGA homenaxeados na ocasión gozosa da celebración dos 50 aniversarios da institución, os tres do ALGA. Evidentemente, non me vou referir ás súas dilatadas vidas de investigación, senón só a un aspecto delas, un aspecto crucial desenvolvido no seu principio, a realización do Atlas Lingüístico Galego. Durante o transcurso deste simposio, do que agora é a culminación, falouse xa das enormes carencias da lingüística galega antes da creación do Instituto da Lingua Galega. Era casi un lugar común, como menciona Xosé Luís Regueira nun estado da cuestión feito en 1996, referirse a iso. Así se queixaba Dámaso Alonso en 1957. Debido al increíble atraso de los estudios de lingüística gallega, esta lengua en su estado moderno es casi una incógnita. Falta casi completamente una recogida sistemática de materiales, labor de años. Alonso Zamora Vicente en 1962, Pilar Vázquez Cuesta en 1967 e outros estudosos apuntaron á mesma dirección. Na década de 1980, Francisco Fernández Rey contábanos aos seus alumnos nas aulas de lingüística románica que nos manuais romanísticos a lingua galega non figuraba na relación das linguas descendentes do latín. Se acaso dentro da expresión galego-portugués para referirse á época das cantigas medievais. Este panorama comezou a cambiar coa chegada de Constantino González á cátedra de Filoloxía Románica na Universidade de Santiago de Compostela. Desde 1966 comezaron a facerse enquisas, teses de doutoramento e memorias de licenciatura, ata 40 teses de licenciatura, enfocadas á descripción da realidade oral ou a distintos aspectos da lingua galega, tanto sincrónicos como diacrónicos. Salientarei aquí tres escollidas por acaso. Rosario Álvarez falaba das notas lingüísticas etnográficas de Ramirás. Francisco Fernández Rey, a aproximación á vida e fala mariñeiros de Cariño. Manuel González, el habla de Lincio. Pouco despois da lectura destas tesiñas, en 1974, emprendíase o Atlas. O ALGA non é unha obra illada, senón que está encadrado dentro dos estudos europeos, tanto na súa xénese como nos seus resultados. A orixe remota debe buscarse no ALPI, o Atlas Lingüístico da Península Ibérica, que fora concebido en 1914 por Menéndez Pidal e comezado por Tomás Navarro Tomás en 1931. Coa guerra polo medio non se comezou a editar ata 1962, cun volume de fonética. Con 75 mapas, incluía 52 localidades de Galicia, unha representación considerada digna. para o contexto peninsular, pero insuficiente para estudar a realidade lingüística de Galicia. Despois citaríamos o Atlas Lingüístico de los Marineros Peninsulares, con 25 enquisas feitas no seo do ILGA. A partir de aí, Carme Ríos Panisse elaboraría a súa tese de doutoramento, publicada coa colaboración de Antón Santamarina entre 1977 e 1983, a nomenclatura de la flora e fauna marítimas de Galicia. Pero a orixe inmediata do ALGA está no Atlas Lingüístico de España e Portugal, o ALEP, dirixido por Manuel Alvar, quen lle encarga a Constantino García a realización das enquisas dos puntos galegos. O ALGA incorporaba as preguntas do ALEP a máis dunha parte complementaria de considerable extensión. Posteriormente, os seus datos serían utilizados tamén no Atlas Linguarum Europae, o ALE. O ALGA sitúase logo nesta tradición e defínese como un atlas de pequeno dominio, pero nacional, porque abrangue toda a área lingüística da lingua galega, o que supón o territorio de Galicia máis certos puntos de Asturias, León e Zamora. A elaboración do cuestionario, que foi coordinado por Antón Santamarina, fíxose especificamente para este atlas. Nun principio contiña 6.000 preguntas, pero esta cantidade revelouse impracticable, pois precisaba unha semana para a súa realización. De modo que quedaron reducidas a só 2.711, cunha media de 4.000 voces recollidas en cada punto, porque había preguntas moi complexas os tempos irregulares, as partes do carro. Cada cuestionario comportaba un tempo medio de realización de 3 días. Nun cálculo á baixa, podemos estimar en case 11 millóns de palabras as recollidas. Á baixa, porque ademais dos cuestionarios, nalgúns sitios facíanse enquisas temáticas sobre determinadas cousas, o viño, o carro, etcétera. Consideraba aspectos fonéticos, morfolóxicos, sintácticos e léxicos e contiña tres tipos de materiais: a transcripción das preguntas directas no cuestionario, fotografías co valor etnográfico que iso comporta e gravacións magnetofónicas, pero non das enquisas, senón de textos libres de diversos temas, a mata do porco, lendas populares. Parte delas foron publicadas na Nosa Fala en 1996 e reproduciranse no Arquivo do Galego Oral, AGO, dirixido por Francisco Fernández Rey e Carme Hermida, e no Corilga, o Corpus Oral Informatizado da Lingua Galega, dirixido por Xosé Luis Rogueira, os dous no ILGA. A rede de puntos foi tecida de forma simétrica, con distancia entre 15 e 20 quilómetros, con certos axustes, algúns demográficos, máis puntos na costa onde hai máis densidade, outros lingüísticos, nas zonas fronteirizas e para certos aspectos de particular interese, como as isoglosas do seseo, da geada, sufixos ano, ana, etcétera. Foron, en total, 167 puntos e como material complementario utilizaron libros con ilustración de insectos e paxaros, álbums con fotos e debuxos de obxectos, de plantas e incluso foron confeccionando un herbario. A publicación comezou en 1999 e o último volume, que non derradeiro, en 2020. Ten 7 tomos dedicados á morfoloxía verbal, morfoloxía non verbal, fonética, léxico, e quedan 5 volumes por publicar. O procedimento de preparación para a publicación foi modificándose desde o principio. O primeiro volume foi totalmente manual, como saberán algunhas das persoas que están aquí, aparte dos tres directores. Agora faise cunha asociación dunha base de datos e un programa cartográfico. O equipo inicial incorporáronse diversos investigadores, entre os que hai que destacar a Xulio Sousa e Francisco Dubert, que aseguran de forma brillante o relevo xeracional a esta gran empresa, pois introducen as máis recentes innovacións metodolóxicas ao estudo da dialectoloxía. Querería comentar agora certas informacións que non se conteñen na literatura académica, pero que son precisas para comprender de maneira cabal o que significou a confección do ALGA. Segundo os testemuños dos tres do ALGA, os principais atrancos que atoparon foi a Garda Civil e a desconfianza da xente. Este segundo aspecto era finalmente salvado e adoitaba transformarse en hospitalidade, e chourizos e pan e viño compartidos. A maior parte das persoas acabaron consentindo pasar ata 3 días ou noites enteiras contestando as preguntas interminables daqueles tres rapaces e ata participando con entusiasmo nunha empresa que, de maneira insólita, vían por primeira vez valorada a súa lingua. O primeiro dos atrancos foi máis problemático. A década de 1970, o Atlas fíxose entre 1974 e 1976, foi un momento de cambio en moitos aspectos. Non só da lingua, sometida cada vez máis á presión do español, pola difusión acelerada dos medios de comunicación e a extensión do ensino obrigatorio, senón tamén social, en pleno tránsito do mundo rural ao urbano, e política, na transición da ditadura á democracia. O ALGA significou unha foto fixa non só do estado da lingua, senón tamén do modo de vida, do patrimonio cultural etnográfico, en fin, da cultura material e espiritual dese tempo. Desde o punto de vista político, é un momento crucial, o estertor do franquismo. Os tempos tiñan inquietantes similitudes cos da realización das enquisas do Alpi en 1936. Daquela, o enquisador do territorio galego fora Aníbal Otero, a quen o golpe de Estado sorprendeu no norte de Portugal, próximo á raia. Os policías portugueses tomárono por un espía porque os seus cadernos estaban escritos nunha clave que eles non podían descifrar, o alfabeto fonético. Entregado ao bando franquista, foi acusado de espionaxe e condenado a morte. Amnistiárono, permaneceu na cadea ata 1941. Eses anos de prisión foron devastadores para o investigador. Constantino García era consciente dos riscos que os seus enquisadores corrían e tivo a precaución de conseguir dos gobernadores civís das catro provincias cadanseu salvoconduto. Con eles puideron eludir problemas maiores, pero non os liberou dun dos principais contratempos, o acoso da Garda Civil. Recórdese que o ambiente político era moi inestable e que tamén era complicada a situación en Portugal, pois a Revolución dos Cravos tivera lugar só uns meses antes do principio do proxecto e había movementos de armas pola fronteira. Ningún deles rematou na cadea, como lle pasara a Aníbal Otero, pero Manuel González foi retido 2 días sen saír da pensión Guntín, noutra ocasión preto da Gudiña perseguírono pola estrada e apuntárono con mosquetóns, na Graña en avión varios números da Garda Civil rodeáronos aos tres, pedíronlles a documentación e quedaron no bar vixiando as preguntas que lle estaban a facer á xente. Cómpre lembrar que o 27 de setembro de 1975 foron os derradeiros fusilamentos do franquismo. E por indicar un dato, un dos comandos da Guardia Civil que os parou detivo pouco despois un comando itinerante de ETA. Ben é certo que non todos os atrancos eran por causa da política. Na Portela do Home requisáronlles os magnetófonos porque pensaran que era de contrabando. As condicións materiais eran precarias. Desprazábanse no Zeppelín, o coche de Manuel González, un 600. Os millennials, pode que non sabaides o que é un 600, pero os boomers coñecemos moi ben o tipo de coche que era. Para aforrar tempo, Rosario Álvarez quedaba nun punto, Francisco Fernández Rey quedaba noutro e Manuel González no último. Cando estaba terminado o cuestionario, desfacíase o andado. Iso se non nos sorprendía unha tormenta de neve, como lles pasou no Courel, que os tivo inmobilizados durante 3 días, non había quitaneves. Ou se estragaba o coche, como ocorreu no medio dos páramos da Serra de Queixa, non había teléfonos móviles. Non en todos os lugares había pensión, nin cuartos con sabas, ou mesmo vidros nas ventás. A entrega vital dos tres rapaces ao proxecto foi total. A realización das enquisas, que os mantiña meses enteiros fóra da casa, só foron interrumpidas durante os meses de grande incerteza que seguiron a morte de Franco, entre novembro de 1975 e xullo de 1976. Non se interromperon sequera polo nacemento dos fillos, porque na época da realización do Atlas naceron os primeiros fillos dos integrantes do equipo. Pódese dicir que, en diversas maneiras, Brais, e permítame a digresión onomástica, Brais foi o primeiro, ou un dos primeiros, dos máis de 5.500 Brais que hai en Galicia e que son un exemplo da volta ao galego nos nosos nomes persoais. Brais, dicía, e Begoña son tamén, en parte, fillos do Atlas. Volvamos agora ao balance desta obra académica. Que supuso o Atlas para o avance científico? Na romanística rematou a ausencia de referencias ao galego. Actualmente está presente de forma individualizada nos textos de referencia das descripcións das linguas románicas, O Lexikon der Romanistischen Linguistik en 1988 é un bo exemplo disto, e forma parte autónomamente dos grandes proxectos lingüísticos europeos. Por exemplo, do Dicionario Histórico dos Apelidos Románicos, o Patron, o Dictionnaire étymologique romain, o Derrón, desde 2007, por só citar algúns deles. En Galicia foron a base da redacción das normas, texto redactado en equipo, con outros membros do ILGA, nomeadamente Antón Santamarina e Ramón Lorenzo na parte medieval. Foi tamén a base do Volga, que significou a fonte dos dicionarios do estándar, tanto comerciais como académicos. E nesa tarefa lexicográfica estandarizadora, Manuel González segue a colaborar activamente. De aí partiron tamén as gramáticas descriptivas ou prescriptivas subseguintes, nas que Rosario Álvarez tivo un protagonismo singular en 1995 e 2002. E foi a base da Dialectoloxía da lingua galega, publicada en 1991, que segue feita por Francisco Fernández Rey, que segue a ser o punto de referencia ineludible para a descripción da realidade galega. Finalmente, foi o principio da recollida de léxico que se segue a facer no Instituto da Lingua Galega e do cal son unha boa mostra os proxectos de Rosario Álvarez sobre o tesouro patrimonial. Ben, 50 anos despois da creación do ILGA, e poucos menos da recollida do Atlas, a situación lingüística mudou enormemente. Temos hoxe o maior número de persoas na historia que leen e escriben en galego. Tamén é a lingua da administración. Está presente no ensino e é vehículo de expresión da televisión e radio institucional. Pero, asemade, contamos co menor número de falantes nas novas xeracións. É espectacular o descenso de proporción dos galegofalantes. O mapa sociolingüístico de Galicia de 1992 reflectía que arredor dun 70% da poboación maior de 16 anos se etiquetaba como galegofalante. Mentres que, conforme aos últimos datos de 2018, esta porcentaxe baixa ao 55% na poboación maior de 15 anos e aínda se reduce á metade na cohorte de menores de 19 anos. Do mapa sociolingüístico escolar de Ames, que acaba de publicar este ano a Academia Galega, e é un estudo que ben pode ser representativo dunha gran parte da sociedade galega, porque se sitúa nunha zona periurbana, reafirma o que xa se viña vendo desde estudos anteriores: a extrema relevancia das etapas de educación infantil e de primaria nos procesos de desgaleguización. Cómpre unha política lingüística que inverta esa tendencia e para iso deben mudar as leis que regulan a presenza das linguas no ensino e que condenan ao galego a unha posición claramente subalterna. Asistimos tamén á revitalización dos prexuízos contra o galego nos últimos anos. Fora da situación sociolingüística, a lingua segue a mudar. Os datos da ALGA hoxe serven tamén para poder ver o cambio lingüístico, retroceso da GEAD, influencia do estándar, etcétera. Para concluir, cada un dos tres membros do equipo proseguiría, despois de facer o Atlas Lingüístico Galego, a súa traxectoria académica e científica, compartindo sempre a vocación dialectolóxica de cazadores de palabras, pero tamén por camiños diferentes. Ese froito vizoso que sementaran e comezaran a criar case 50 anos despois, segue sendo hoxe fértil, non só en canto aos seus resultados científicos, senón tamén en canto ao entusiasmo e a consciencia da necesidade de seguir recollendo, estudando e transmitindo as palabras da tribo. Por todo iso, Charo, Paco, Manolo, Beizón. Moitas grazas, Ana, por esta lembranza do traballo feito polas persoas que hoxe queremos homenaxear e a súa importancia nos resultados tamén que se teñen tirado da investigación feita no ILGA e dende a universidade. E vamos a darlle a palabra precisamente agora á homenaxeada e aos homenaxeados, e ten a palabra en primeiro lugar Rosario Álvarez Blanco. Moitas grazas, señor reitor, acompañantes da mesa, amigos todos, compañeros que estades aquí. Podo quitar isto? Sí. Sí. Se eu soubese cantar ben, xa iría agora en plan Mercedes Sosa cun Gracias a la vida. Estaría xa todo dito, pero crédeme que saídes gañando xa cambio, <laughs> fago un discurso. Os máis próximos seguramente xa me tendes escoitado o que vou decir con unha emoción e palabras semellantes, porque eu co corazón na man só podo dar gracias á vida. Dou grazas porque vin ao mundo nunha familia ampla que sempre foi unha rede segura, tecida de afectos e de solidariedades, sobre todo por vía feminina. A familia Gómez da miña avoa paterna e sobre todo a familia Blanco da miña nai. A tribu dos Blanco, un porto sempre seguro. Unha familia que se alargou para min por vía política e de novo por vía feminina grazas á cariñosa capacidade congregadora da miña sogra. Unha idea de familia cómplice na que me comprace ver instalados, ancorados, realmente ancorados, os nosos fillos e netos. Unha familia na que os maiores nos inculcaron non só a pertenza a unha comunidade en que todos temos que contribuir solidariamente, senón o amor polo estudo, a curiosidade polo saber e o pracer por compartir coñecemento e que sempre, antes e agora, me apoiou e deu pulo. E que podo dicir dos amigos? Se penso na miña xeira santiaguesa, que xa é a maior parte da miña vida, os límites entre ser amigos e ser familia fanse moi borrosos. Algúns fostes os meus alumnos. Estades aquí e todos sabedes canto vos quero. De xeito incondicional, porque ningún mérito pola miña parte ten isto, porque nada que vos e o voso cariño, a vosa complicidade, fai que o merezades de maneira moi multiplicada. E se volvo a vista atrás cara a Pontevedra, teño o privilexio de seguir contando entre os meus afectos moitos dos amigos que están na miña vida desde que eu tiña de arredor de 13 anos. Amigos e amigas tamén incondicionais que fixeron da miña adolescencia e mocidade unha etapa plena e feliz, realmente maravillosa, envexable, debía desenvexarme, pero a pesar de que estivo marcada por algúns sucesos tráxicos. E sí, eu tamén dou grazas por nacer e medrar en Pontevedra, na boa vila. Non dubido de que todos vós teredes razóns semellantes e de moito peso para un vínculo e orgullo semellante con respecto aos vosos lugares de orixe, pero eu falo por min. Crieime nunha vila que mantiña, como ningunha outra, ritos e tradicións ancestrais en todos os meses do ano. Visito doado cos ollos da memoria, a Candeloria e o pan gramado de San Brais, o noso entroido co urco e o rabachol, as subidas a San Cibrán o luns de Pascua, para tirar o demo, os maios, a festa das cruces, a das cabazas, a procesión do Corpus con banda sonora propia, unindo os mareantes e os vellos gremios artesáns, as fogueiras de San Xoán, a romería de San Benitiño nas Ribeiras do Lérez, a batalla de Flores, as madamas de San Roque, a batalla naval que poñía remate á festa da Peregrina, o demo tomando as rúas da véspera de San Bartolomeu. E non sigo. Son só unhas cantas referencias e aínda vou polo medio do ano. Medrei en Pontevedra cando aínda se contaban historias e lendas de vellos mariños, de seres extraordinarios chegados por mar, de cans do inferno que ouveaban pola noite cando os da Moureira deixaban atrás as portas da vila, de bandidos que agochaban tesouros no monte, de fuxidos de aura romántica, de grandes pestes, do urco que andaba polos túneles por baixo da vila, etc. Todo isto deixou en min unha marca indeleble. Pontevedra deume fondas raíces da cultura tradicional galega que me fan sentir que formo parte dunha estirpe que na compañía dos meus devanceiros. De aí nace o meu amor pola cultura popular e pola lingua da xente, o meu interese e dedicación ao patrimonio inmaterial, sobre todo lingüístico, como creación colectiva de milleiros de homes e mulleres anónimos ao longo dunha historia que é a miña historia. Dou grazas polo traballo, no que me gusta E por traballar coa xente que me gusta. Con xente que me deu oportunidades e coa que procuro corresponder. Para min é difícil saber onde acaba o traballo e comezan as afeccións persoais e viceversa. Ademais de gustarme, o meu traballo dáme a oportunidade de realizarme social, cultural e emocionalmente. E mesmo a miña contribución cívica, política no mellor sentido, está no meu traballo. Son docente vocacional. Disfrutei na aula e no intercambio cos estudantes. Quixen sempre as miñas alumnas e os meus alumnos e creo que a maior parte deles así o percibiu así o percibistes, porque moitos estades aquí. Como eu creo, e creo que non é autoengano, percibir tamén a calor maioritaria do seu afecto. Aprendín sempre deles, tamén sobre a lingua galega que eu ensinaba. Pero, sobre todo, débolles algo absolutamente impagable: a miña inquebrantable confianza na mocidade. Temos unha forza humana extraordinaria, a mellor mocidade que ningún país do mundo podería desexar ter. E gústame salientar que eles e elas son o noso presente, non só a nosa esperanza de futuro. E sigo disfrutando da investigación, un placer renovado cada día. No Ramón dicía outro día que eu son xefa. A verdade é que me tocou pasar por todos os cargos que el dixo, e incluso algún máis, creo, e xa son uns cantos. E aínda que non renego da xestión, debo confesar que non é o meu. Dela gústame só a parte bonita, a de concibir novos proxectos, botar a andar iniciativas, ir pensando en pasos para ir un pouco máis pa lá, todo iso. Pero a parte de goberno e control do persoal lévoa moi mal. Véxome incapaz de chamar a alguén á orde, do mando e ordeno, de reprender por un incumprimento. Pero tamén niso tiven sorte. Case nunca tiven que asumir o trance de facelo. É a vantaxe de estar rodeada de xente extraordinaria que non defrauda a confianza, que se compromete e cumpre sen que haxa que andar coa vara detrás. Deixo para o final a imensa fortuna de pertencer desde os 22 anos ao ILGA, porque é como un compendio de todo o anterior. O ILGA é a casa acolledora en que me sentín acompañada, apoiada, estimulada, pero ao mesmo tempo plenamente libre para trazar o meu camiño nun ambiente de respeto polas miñas opcións e preferencias. No ILGA tiven e teño cada día a oportunidade de aprender dos mellores, humana e cientificamente. Non importa a idade nin o estatus profesional. Máis que unha oportunidade é un privilexio. Nesa casa aberta e hospitalaria forxei amistades e tecín amarras afectivas con homes e mulleres de moitas xeracións. Con algúns o vínculo ocupa xa a maior parte das nosas vidas. Outras teñen a idade dos meus fillos, non aínda dos meus netos, pero todo se andará. Algúns xa non poden compartir connosco este día, pero están sempre no meu corazón e no de moitos de vós. Todas, todes, todos sodes o meu vento nas velas. Grazas. Deitón. Moitas grazas, Charo. Ten a palabra agora o profesor Francisco Fernández Rey. Beizón a todas e a todos por acompañarnos neste acto. Señor reitor, señor decano, señor director xeral, secretario xeral de Política Lingüística, Señor director do ILGA, colegas e alumnado da Facultade de Filoloxía, amigos do ILGA, amigos que estivestes no ILGA, amigos que sempre estivestes co ILGA, sobre todo nos anos de chumbo do debate normativo, no que algúns estivemos en primeira liña de praia, por dicilo así, e amigos alleos ao ILGA e os meus familiares presentes. Tempus fugit. Cada vez que miro o cartel, aquí non está, pero está por fora. Cando miro o cartel do simposio e miro para a foto, véxome a min con 22 anos. Eu entrei no ILGA con 21. Daquela tiña 22 anos, estou no mes de xullo, debaixo dunha parra, no lugar de Rianxiño, no concello de Rianxo, facendo o inquérito de Rianxo. Pasaron desde esa foto 46 anos e pasaron ininterrumpidamente 44 anos como profesor desta facultade. O ser membro do ILGA e membro desta facultade, débolle as dúas cousas a Constantino García, ese home que ideou un instituto da lingua galega que durante anos o instituto non era máis que a prolongación do vello departamento de Filoloxía Románica que el dirixía. Con Antón Santamarina, Constantino García ideou un atlas lingüístico para o galego. El foi quen buscou a xente que fixese o traballo de campo, foi quen buscou o orzamento po traballo de campo e quen buscou o orzamento para a súa publicación. Cando eu era alumno del en quinto, en Filoloxía Románica, invitoume a formar parte do traballo do ILGA, do equipo do ILGA, do Atlas. E uns anos despois, propúxome para ser profesor desta facultade. Eu collín as materias que el impartira durante moitos anos, que era a Filoloxía Románica 1 e 2, era un profesor, eran materias en principio duras, o que pasa que el era un profesor excelente, cunha metodoloxía excelente e facía moi agradables aquelas materias. Eu, modestamente, durante toda a miña vida académica, intentei, non sei se o logrei, seguir o seu método pedagóxico. Ben, teño que dicir aquí, neste momento, en recordo a Constantino, que el sempre me deixou ser eu, porque nunca se me meteu na miña docencia, e eran as materias sagradas que le impartira tantos anos, e nunca se me meteu no que eu facía no ILGA. Era unha persoa que confiaba na xente e deixaba facer. Eso non hai cartos que o paguen. Cando eu tiña que empezar a redactar a miña tese de doutoramento que me dirixía a el, a miña gran preocupación era en que lingua vou redactar a tese. Eu non me fixera esa pregunta cando redactara a tesina, a memoria de licenciatura que me dirixía el, porque no ano 73-74 que me puxen a redactala, eu sabía que había xa unha tesina en galego, a primeira debe ser da universidade, que a fixo Camino Nolla, sobre a narrativa galega moderna, dirixida por Carballo Calero, e despois había unha tesina de Menani García e Ríos Panisse sobre a fala mariñeira de Sada. Polo tanto, eu sabía que había precedentes e non se me ocorreu preguntarlle a el nin a ninguén en que a vou redactar, en galego. O problema é cando eu tiña que redactar a tese, porque cando se me aproximaba o momento de redactala, eu miraba para atrás e que é o que vía? As 8 teses de Lingüística e Filoloxía Galega que dirixira Constantino García estaban todas redactadas en castelán. E a proba é que se estaban xa publicando nos anexos de Beira, de Verba. A primeira a de Enrique Salido, despois a de Guillermo Rojo, a de Antón Santamarina, a de Couceiro, a de Ríos Panisse, a de Manolo Taboada, a de Xosé Luis Rodríguez e de Isabel González, todas en castelán, e defendidas en castelán. E aparte deso, eu tiña moi presente na mente desde había anos que cando Xosé Luis Méndez Ferrín defendeu a súa tese de doutoramento nesta universidade, dirixida por Carballo Calero, sobre a poesía galega moderna, o primeiro que fixo no acto foi dicir: eu teño que usar o castelán por imperativo legal. Polo tanto, naquel momento, eu preguntei a don Constantino: En que lingua teño que redactar a tese? E el, sin dubidalo nada, díxome: en castelán, porque no tribunal van vir xente de fóra de Galicia. Calei a boca. Simplemente. Aínda tardei en redactalo un ano e pico, porque antes tiña que facer varios centos de borradores de mapas verbais e transcribir todas as grabacións do Atlas para tirar material verbal. Cando me puxen a redactar a tese, redatei a primeira páxina en castelán, claro. O que pasa é que unha vez que a redatei en castelán, parei, porque dixen, aquelo, dixen para min isto é ridículo, non ten sentido. Porque eu naquel momento empezara a dar clases na Facultade de Filoloxía, eu non lle pedira permiso a ninguén para dar clases en galego. Eu non era profesor de lingua galega, incluso aquel primeiro ano cheguei a explicar aragonés en galego e andaluz en galego. Hai aquí alumnos meus que dan fe deso. Dixen eu que estou intentando vivir en galego, que dou clases en galego, que estou intentando naquela Compostela facer que o meu fillo fale en galego, que non era fácil, voume poñer ahora a redactar isto en castelán. Rompín aquela folla e redactei en galego varios capítulos. Ao cabo dun tempo, deillos a don Constantino para que os mirara, mirounos, devolveunos correxido, non me dixo nada da lingua, eu tirei pa diante. Eu, naquel momento, non sabía que en Económicas houbera unha tese que creo que fora de Fausto do Pico, que ia dirixida a Beiras, porque se soubera que había un antecedente xa nin me preocupaba, xa lle preguntaba a el. O feito que no 79 eu presentei e defendín a miña tese en galego, un ano despois fixo Rosario Álvarez e máis Manolo González, o que quere dicir que as tres teses feitas con material do Atlas son as primeiras en galego da historia da recente, que daquela era unha recente facultade de Filoloxía, pero tamén do que era Filosofía e Letras e demais. E son das primeiras en galego da historia desta universidade. Aparte de lembrar a don Constantino García, porque realmente no fondo é o que nos reúne aquí, eu nestes momentos tamén quero lembrar a meus pais, porque eles foron os que me aprenderon a falar unha lingua de pobres. E non é que me aprenderan, eu son dunha vila mariñeira, e naquela vila na que eu me criei, unha vila cunha curia xudicial bastante potente, que falaba en castelán, con barrios mariñeiros grandes, con moita xente que vivía da terra, naquel Cambados da miña época había unhas normas sociais moi claras. Os que traballaban no mar, como eran meus pais, ou os que traballaban a terra, tiñan necesariamente que falarlles, socialmente era así, que falarlles en galego aos seus fillos. Mentres que os que traballaban en terra, uns falábanlles en castelán e outros podían falar tamén en castelán. De maneira que meus pais faláronme a lingua que só me podían falar e que sabían. E con ela transmitíronme a rica cultura mariñeira da Ría da Arousa e con ela unha maneira de ver e de estar no mundo. E tamén me transmitiron, o que non é pouco, o orgullo e a conciencia que eles tiñan de pertenceren á clase mariñeira, sobre todo miña nai. Esta lingua que era de pobres, desde xuño de 1984, todos os rectores desta universidade, antes non, pero desde xuño de 1984, todos os rectores desta universidade, á marxen do que falen na súa casa, todos eles exercendo como rectores, antes e hoxe, usaron esa lingua que xa non era de pobres. Esa lingua é a mesma que eu lle transmitín aos meus tres fillos é a mesma que falan os meus cinco netos que están aí diante. E remato xa. Remato, de algunha maneira, repetindo o que dixen outro día na miña conferencia sobre os 50 anos do ILGA. Eu arelo, desexo, digo arelo por usar algunha palabra de Cabanillas, que foi quen a veciño meu de Fefiñáns. É que barre para casa. Home, eu arelo que igual que estes 50 anos de vida, o ILGA considera o galego como. Un instrumento útil e vivo e non un monumento. Eu arelo que o ILGA siga a ser unha casa viva e nunca un museo. Eu arelo que na singradura que temos daquí aos 25 anos, quen chegará a eles, pero soñar costa pouco. Eu arelo que o mascarón de proa desa embarcación que é o ILGA siga a ser o estudo, a promoción e o fomento da lingua galega. Ese triplete é a primeira das finalidades que estableceu o padroado desta universidade que creou un Instituto da Lingua Galega hai 50 anos, 2 meses e 26 días. O 26 de xullo de 1971. Saúde e patria da lingua. Moitas grazas, Paco. Ten agora a palabra o profesor Manuel González González. Señor reitor, señor decano, señor secretario xeral de Política Lingüística, señor director do Instituto da Lingua Galega, querida Ana, grazas polas túas palabras, queridos Charo e Paco, prezadas amigas e amigos. As miñas primeiras palabras teñen que ser necesariamente de agradecemento. De agradecemento para os membros do comité que con tanto agarimo organizaron este simposio, entre outras cousas, para facernos un pouco máis felices a Charo, a Paco e a min. Pero de agradecemento, sobre todo, ao Instituto da Lingua Galega na celebración do seu cincuentenario, do Instituto de dentro, de todos os seus investigadores, de todos e cada un dos centos de bolseiros que nel se formaron e traballaron, pero tamén, como dixo Paco, do Instituto de fora, dos que lle deron e lle dan soporte económico, dos que o apoiaron socialmente, ese instituto na sombra tan importante para nós, dos Méndez Ferrín, do Xosé María Lema, dos Ferro, do Xulián Maure e de tantas e tantas persoas que deron a cara por defender o noso traballo. Algunhas veces tense acusado o Instituto despectivamente de ser unha institución que únicamente se ocupou de estudos dialectais e que estivo afastada dos estudos de lingüística verdadeiramente importantes. Ben é certo que estas acusacións, aínda que por veces reiteradas, proceden habitualmente de sectores que moi pouco saben de lingüística e nos que prima o interese de descualificación da institución por riba de calquera valoración obxectiva. Os que coñecen os 50 anos de historia do ILGA saben ben que esta institución estivo sempre na vanguarda dos estudos lingüísticos en Galicia. Estivo sempre na defensa e promoción da nosa lingua, e a análise e a resposta ás necesidades do país foi o farol que guiou o traballo desenvolvido neste medio século de vida, facendo xestións decisivas para a incorporación do galego ao currículo escolar, preparando materiais para o ensino da lingua cando as necesidades eran acuciantes neste eido. Recordade simplemente o galego 1, galego 2, galego 3, as nosas letras, o dicionario básico do galego e tantas outras, contribuindo decisivamente á creación e establecemento dunha norma estándar para a nosa lingua, realizando estudos no campo da sociolingüística, no campo da dialectoloxía, no campo da edición de textos medievais, e aquí está Ramón Lorenzo, no campo da lexicografía e da terminoloxía, no campo dos estudos históricos e etimolóxicos, no campo da morfosintaxe, no ámbito da lingüística de corpus e, en fin, no campo da fonética e do desenvolvemento de tecnoloxías lingüísticas, no que os investigadores do ILGA foron unha vez máis adiantados que abriron camiños nunca antes explorados en Galicia. Os comezos da fonética acústica en Galicia están vinculados ao ILGA e á Facultade de Filoloxía, esta facultade que hoxe nos acolle. Deixando aparte pequenas incursións puntuais de Blanco Carril e de Porto da Pena, os estudos de fonética acústica e de fonética experimental en Galicia comezaron coa posta en marcha, aló polo ano 1985, co pulo e a axuda inestimable de Guillermo Rojo e tamén de Darío Villanueva, do primeiro laboratorio de fonética experimental en Galicia. Para iso, conseguimos unha axuda económica da Universidade de Santiago que foi transferida á Facultade de Filoloxía e que permitiu a adquisición daquela dun Sonagraph 7800 da Keil Metrics, modelo que daquela só posuía o Laboratorio de Fonética da Universidade de Barcelona e que nin sequera tiña o Consello Superior de Investigacións Científicas, que continuaba usando o vello 6061 de tambor externo. Despois, botando man sobre todo de fondos de proxectos de investigación competitivos, viría a adquisición dun ILS, do Visipitch, dun nasómetro, dun laringógrafo, dun CSL, dun palatógrafo electrónico e doutra aparataxe para análise do son. Pero non me toca a min facer a historia do ILGA. Para iso está aquí Paco, que garda todo canto documento hai para algún día afrontar este labor. Nin proclamar siquera a defensa do seu traballo, porque os feitos falan por si sós. En canto a min, simplemente axudei onde crin que facía falta para tratar de avanzar cara a algo que parece que debería ser obvio, que o galego sexa a lingua de comunicación normal de Galicia. O galego debía ser estudado cientificamente e non descubro nada novo se digo que, como se puxo de manifesto aquí, o coñecemento global da realidade lingüística de Galicia ata a década dos 70 era realmente preocupante. Cumpría comezar pola base e para iso, aparte de outras iniciativas, Constantino García puxo en marcha a marabillosa aventura do Atlas Lingüístico Galego na que me deu a oportunidade de traballar. Tratei de axudar en todas as iniciativas normalizadoras nas que me foi posible, tanto nas referidas á normalización do corpus como as referidas á normalización do status. Coa morte de Franco e o acceso do galego a determinado grao de oficialidade, era absolutamente necesario superar o conflito ortográfico. E aí estiven poñendo o meu gran de area nas bases para a unificación lingüística do galego do 1977, no acordo ortográfico Real Academia ILGA do 82, na revisión destas normas do 1995 e na normativa de Concordia do 2003, na que participaron moitos outros do ILGA e de fora do ILGA que hoxe nos acompañan aquí. Había que facer unha proposta de estandarización do léxico galego e aí me puxen, coa guía sempre sabia de Antón Santamarina, a botar unha man para a redacción do vocabulario ortográfico da lingua galega. Era tarefa urxente a realización dun dicionario moderno normativo da lingua galega e para facela realidade tratei de axudar a construír o dicionario da Real Academia Galega que recibe hoxe ao redor de 40 millóns de consultas ao ano, máis de 105.000 consultas diarias, o que para unha poboación como a de Galicia é casi un milagre. Hai que dotar o galego de terminoloxía científico-técnica que permita a súa utilización en ámbitos que gozan do maior prestixio social. Pois tamén tratei de botar unha man neste ámbito dirixindo o Seminario de Terminoloxía da Academia e Termigal desde a súa creación. De moi pouco vale avanzar na normalización do corpus se non se anda camiño na normalización do status. Non se pode facer planificación lingüística seria sen o coñecemento da realidade social. E desde a dirección do Seminario de Sociolingüística da Academia tratei de contribuír á realización do mapa sociolingüístico de Galicia de 1994 e a súa actualización do 2004, así como outros traballos pioneiros como o galego segundo a mocidade, no que se aplicaron técnicas novidosas de socioloxía da linguaxe. Esforceime tamén naquela época en que o galego se incorporase ás redes europeas de investigación sociolingüística. Non outra cousa que avanzar na implantación social do galego pretendía o Plan Xeral de Normalización Lingüística aprobado por unanimidade no Parlamento de Galicia o 22 de setembro de 2004, realizado cun enorme esforzo de moita xente, pero particularmente da súa comisión técnica que me coubo a honra de presidir. As sociedades avanzan, e no momento actual avanzan a velocidade de vertixe. Atopámonos nunha época en que as tecnoloxías lingüísticas e de maneira particular as tecnoloxías da fala son fundamentais no desenvolvemento normal dunha persoa. Hoxe utilizamos Siri, Alexa ou Cortana ou calquera asistente de voz. Hoxe usamos cada día sistemas de información automatizados e, por desgraza, non sempre é posible facelo en galego. Non cumpría ter moitas luces para saber da importancia que ían ter a síntese de voz, o recoñecemento de voz e os sistemas de diálogo home-máquina e, como a necesidade resultaba evidente, aí me embarquei, sobre todo no Centro Ramón Piñeiro, especialmente con compañeiros de telecomunicacións da Universidade de Vigo, en diversos proxectos de tecnoloxías da fala. Na adquisición do estatus de normalidade dunha lingua é necesario tamén o recoñecemento internacional. E a iso tratei de contribuír poñendo o galego en pé de igualdade co resto das linguas románicas en proxectos tan importantes como o Atlas Linguistique Roman ou Atlas Linguarum Europae, onde o galego ten un comité nacional propio do mesmo rango co francés, o romanés, o italiano, o español ou o portugués. A proxección internacional foi o motor que guiou os pasos para poñer en marcha os cursos de lingua e cultura galegas para estranxeiros, polos que pasaron varios miles de alumnos dos cinco continentes, algúns deles catedráticos xa ou profesores en universidades de prestixio de diversos países. E asegúrovos que non hai nada máis satisfactorio que escoitar ou acabar de dar unha conferencia na Universidade de Karlstad en Suecia que alguén che fai unha pregunta en galego, ou que no coloquio dunha mesa redonda en Sofía, en Bulgaria, unha persoa se dirixa a ti na túa lingua. No mundo de hoxe, cada vez se implantan máis os estándares e as normas internacionais en todos os ámbitos. Tamén no campo lingüístico era necesario que o galego estivese presente nos organismos de normalización. E esa foi a razón pola que aceptei o convite para integrarme no Comité Técnico 191 de AENOR, sobre todo pola posibilidade que tiña de influir en determinadas normas ISO que eu consideraba importantes para o galego. En fin, hoxe vivimos nun mundo global no que Internet o domina todo. E era imprescindible que o galego tivese un dominio propio, un carné de identidade no ciberespazo, e para iso me embarquei cun grupo de valentes e xenerosos amigos e coa complicidade de moita xente na singradura de lograr un dominio .gal. Hoxe xa unha feliz realidade xestionada pola Asociación .gal que me honro en presidir. En todos os ámbitos en que me movín nesta longa viaxe, tiven a sorte de estar acompañado por xente extraordinaria, pero teño que referirme de maneira moi especial ás compañeiras e compañeiros do Instituto da Lingua Galega que todos coñecedes e que non fai falla que dea os seus nomes. Eminentes no plano científico, pero sobresalientes sobre todo no plano humano, porque amais dun instituto de investigación, o ILGA foi tamén unha gran familia. Eu sempre dixen que Constantino García, o seu fundador, foi o meu segundo pai, E que algúns compañeiros e compañeiras de viaxe nesta institución foron tamén verdadeiros irmáns. Non quero dar ningún nome porque seguro que algún me quedaría atrás, pero eles saben todos quen son. Moitas grazas, irmáns, por esta homenaxe que nos facedes, que sae do corazón, aínda que no meu caso, mirando obxectivamente, non hai nada especial polo que me homenaxear, porque, como dixen, o único que fixen foi axudar a dar pasos para acadar a meta a que aspiro. Pero, en realidade, son un fracasado no intento de preservar a lingua dos meus pais, a miña lingua, a miña propia identidade, para poder legárllela máis vizosa aos meus fillos. Os fracasados non merecen ser homenaxeados, pero grazas de corazón. Moitas grazas, Manolo. Ben, este aplauso de todos os que casi ateigamos este salón con algunha distancia de seguridade que aínda rixe, pois testemuña o recoñecemento e o aprecio polo traballo feito, pero somos moitos os que estamos aquí, pero hai moitos outros que non poden estar aquí connosco, pero tamén quixeron trasladarvos as súas mensaxes de cariño, de recoñecemento. Encima son tantos que non vamos a poder velos en toda a súa extensión e vamos a ver un resumo, uns fragmentos de compañeiros, amigos, que quixeron tamén, aínda que a través destes vídeos, participar neste acto. Súa xesta heroica no libro Homenaxe a Fernández Rey coa doutros ilustres lingüistas europeos. Hola, buenas tardes. Me encantaría estar en estos momentos en el Instituto da Lingua Galega y celebrar con todos ustedes este merecidísimo homenaje a tres referentes de la filología gallega, y de la romanística en general. Con ellos se cumple la máxima que decía Santiago Ramón y Cajal, de que no hay azar fortuito, sino detrás de un gran trabajo hay un esfuerzo perseverante, un esfuerzo constante. Felicidades aos três, essa justa homenagem que o Instituto lhes presta. Nosso abraço ao Francisco, ao Manolo, a Charo, né, que é mais íntimo, né, o nome mais íntimo. E agradeço a Marisa por essa oportunidade, né, de estar aqui prestando a minha homenagem a esses três colegas, né, e aos quais eu dedico muito amor e muito carinho. Um abraço a todos. Vous avez fait de Santiago l'un des centres de recherche les plus remarquables du domaine roman et nous tous, pèlerins laïcs de la lyre, serons toujours heureux de venir vous voir pour le plaisir de vous rencontrer. Et toi, Manolo, après avoir été élu hijo predilecto de Picotas, tu compteras toujours parmi mes hermanos predilectos dans notre grande famille de la lyre. Recevez avec mes félicitations, mes salutations fraternelles. Este día, para todos vós, como ben dixo o poeta, brindarei por vós cun vaso de bon viño. Longa vida e apertas do voso amigo Primitivo Iglesias, o Primi da Pastoriza. Ben, pois vamos a proceder á entrega de agasallos ás persoas homenaxeadas. A entrega van a facer investigadores novos e investigadoras novas do Instituto da Lingua Galega. Polo tanto, chamamos a Marta Negro Romero, José Manuel do Pazo Entenza e Raquel Vila Amado, que se acheguen a este estrado. E chamamos tamén os homenaxeados Rosario Álvarez Blanco, Francisco Fernández Rey e Manuel González González para que suban ao estrado a recoller os agasallos. O agasallo que veñen de recibir é unha edición facsímil da Carta Xeométrica de Galicia de Domingo Fontán. Me parece que non había regalo máis acaído. Si Fontán recorreu Galicia a lomos dun burro durante 17 anos para levantar triángulos cos que medir e dibuixar a nosa terra, pois Charo, Paco e Manolo recorreron Galicia a lombos dun 600, no? Polo que oín, e non fixeron triángulos, sino que creo que fixeron cuadrículas para tratar de poñerlle nese mapa pois como estaba distribuída e como se podía ver a nosa lingua. Por lo tanto, me parece que non podía haber mellor agasallo, non? Encima da nosa carta xeográfica, poñer encima o atlas da nosa lingua, pois é unha tarefa que xa queda marcada para o futuro coas súas aportacións. Parabéns. E reciben tamén unha USB no que van incluídos todos os mensaxes de felicitación e de agarimo que non puideron ser reproducidos aquí na súa complitude, e aí teñen pois o conxunto de todas as mensaxes de amigos e coñecidos que queren trasladarlles os seus parabéns pois neste momento. Parabéns unha vez máis. Ben, pois entrando xa na fase final deste acto, imos ter agora unha actuación de Alba María. E aproveito para pedirlles, expresarlles as disculpas do secretario xeral de Política Lingüística, que tivo que. abandonar o acto, como viron, porque tiña outro compromiso, só que xa iba con retraso, e agradecémoslle a súa presencia e disculpámoslle pois o feito de que tivera que saír así un pouco precipitadamente. Boa tarde a todas e todos. Mentres o guitarrista prepara a guitarra, quero... Bueno, o guitarrista é meu irmán. Aproveito pa agradecervos que me chamarades, sobre todo a Ana Boullón, que foi a que contactou directamente comigo, gracias pola túa labor de produción. Gracias a Charo, Manolo e Paco, déronme clase únicamente dous deles, pero grazas pola vosa labor. Dicía Manuel Antonio que en cada relanzo do camiño hai unha voz que nos berra máis alá, e vos sodes esa voz. Todos os que conformades o ILGA, que fostes os meus profes, pois sodes esa voz que me berra máis alá. Entón, vou explicando o que imos facer. Son improvisadora oral e regueifeira e hoxe vou improvisar. Díxome Ana se podía improvisar unha canción sobre dialectoloxía. Porque somos así, persoas frikis da lingüística. Entón, vou improvisar unha canción sobre dialectoloxía. Sempre aproveito para preguntarvos se hai algún fenómeno ou realización que vos guste en especial. Podo introducila na miña canción sen problema. Hai algún que vos guste? Pois, non sei, sufixo ULT, a min gústame moito, esas solucións así, non sei. Se hai algo que vos guste, podedes levantar a mao e eu introduzo na miña canción. Non sexades cobardes, eh? Maruxa. Maruxa quere que meta geada. Perfecto, Maruxa, vamos meter geada na nosa canción. Perfecto, a geada é importante. Vale, sigue afinando. Pensei en facer unha canción de amor dialectolóxica, parécevos ben? Porque todos os fenómenos de dialectoloxía pois parécenme moi adecuados para, digamos, expresar o noso amor. Igual que se preguntaba no Moneira se algún día iría do Courel a Compostela por terras liberadas, tamén dicía que a forza do noso amor non podía ser inútil. A forza do voso amor non o foi, a forza do noso tampouco está sendo, e agardo que tampouco sexa. Imos entón coa nosa canción de amor dialectolóxica. Parécevos ben? Non me pidas mil palabras, que esas non son tan fermosas. Achégate á miña beira, onda miña isoglosa, que non merezo máis cousas Eu por ti xa dou mil besos. Ti non es como a geada Non estás en retroceso. Ai, alá, que ti. Sei que este é o teu desexo. Ti miras porque es de Vigo. Eu como non son, pois vexo. Ai, alá, sempre me andas contando como botas o mar xa. Visitarei a túa casa e a súa dialecta. Quero estar á túa beira. Quero estar ao teu abeiro. Non nos dividamos como Galicia na realización desta dullo ou fungueiro. A todo norte e ao sur, a todo norte e ao sur eu me agarro. Mais non me pidas que lembre todas as partes do carro, que antes que ti me digas que non, esta tona xa calla. Serei alta para ti, serei longa para ti, caladra. Ya. No medio da marxe, no medio de todo, albisco teu nome. No medio do pan o levedo vexo. Formúlame, realízame, faime lume na boca. Ese soamente é o meu deseo, é o meu desexo, que suban os nortes e os sures, que se fagan grandes, e imos unir as mil marcas, os hoxe e os antes. Quería mirarte, pero non preguntas xa nada a min. Como diría no bloque oriental, vémonos nel comín. Grazas. Ben, Maruxa, puxen a geada, viches? Positivo, pa min. Entón, esta vai ser a última peza que toquemos. Vai ser libre, vou improvisar do que queira, salvo que algunha persoa queira que introduza algún tema, palabra favorita ou calquera cousa, podo poñela. Se non, vou facer exactamente o que me dé a gana. Ninguén? Ui, cantos hai, por Deus, veña. Mazaricos, Pontevedra e Cambados. Olé! Moi ben. Pois imos introducir entón os vosos lugares de nacemento. Grazas a eses lugares por darnos a estas tres persoas. E imos coa última peza. Quero agradecer tamén ás persoas de son por facer que soemos tan ben e as de vídeo. Somos Queco Díaz e Alba María. Dialectoloxía e cervexa fría. Manolo foi o primeiro que me ensinou o ordenador portátil máis antigo de todo o mundo, polo tanto, o máis moderno. Grazas. Parabéns, moitas gracias. E ao mellor estaba ben casi que pechar aquí o acto, pero o programa di que os que estamos na mesa temos que dicir algo. Esperemos que non estropeemos a boa marcha desta cerimonia. Ten a palabra en primeiro lugar o director do Instituto da Lingua Galega, Xosé Luis Regueira. Grazas, señor reitor. A verdade é que é difícil non estragar o momento que quedamos en que queda. Non sei. Agora. Digo que é difícil non estragar o momento en este momento en que deixou Alba María a situación, esta homenaxe. Mais eu procurarei estragala pouco, procurarei ser o máis breve posible, entre outras cousas porque xa nos estamos excedendo moito do tempo e ademais porque levamos Unha semana xa falando do ILGA, entre outras cousas xa se falaron moitas cousas hoxe aquí, así que vou tratar de ser o máis breve posible. Desde ese punto de vista, estamos celebrando os 50 anos dunha institución universitaria que non é cousa menor, non é moi habitual, non? Dunha institución como un instituto de investigación que se crea no momento en que os institutos de investigación non existían, en que realmente, ademais, en que como se dixo aquí, a investigación sobre lingua galega, sobre lingüística galega, era realmente, o panorama era desolador, é que conseguiu, digamos, foi polo menos un dos axentes máis importantes para que hoxe a situación sexa radicalmente distinta, como se tamén se explicou. Todo ese percorrido, todos eses fitos e todos eses retos non se conseguen só co traballo dunhas poucas persoas, aínda que sexan tan relevantes como as que hoxe estamos a homenaxear, senón que realmente coa contribución de moita xente, de moitas institucións, co apoio de moitas partes, non? Unha delas, evidentemente, que hai que agradecer, sí, entonces, digamos, entramos neste capítulo que temos que no recoñecemento de toda a xente que nos trouxo ata aquí, que é, pa empezar, a Universidade de Santiago de Compostela, que evidentemente somos unha parte da universidade, somos a universidade, pero sabemos que somos un instituto bastante especial dentro da universidade sempre contamos co cariño e co apoio de todas as institucións, de todas as partes da universidade ás que nos diriximos. E ese é algo que tamén que nos dá ánimos e que nos dá azos para continuar. Co apoio tamén da Secretaría Xeral de Política Lingüística e da Consellería de Educación continuado durante moitos anos en cantidade de proxectos en que nos implicamos conxuntamente, co apoio da Fundación Barrié, que estivo aí desde o minuto cero apoiando o ILGA, co apoio de institucións como a Real Academia Galega, e con o apoio de moitas outras asociacións, institucións, que chamaron á nosa porta por unha parte para pedirnos axuda, pero tamén para ofrecernos, digamos, para engancharnos en iniciativas, para provocar accións e a contribuir co seu traballo, coas súas iniciativas, coas súas ideas, a que o Instituto fose o que hoxe foi. Co traballo, como se dicía aquí tamén neste pequeno texto, dos centos e centos de persoas que estades aquí, moitas delas, non? Unhas parte deses centos de persoas estades aquí, persoas que estivestes no ILGA, persoas que non estiveron nunca formalmente no ILGA, pero que son do ILGA, en certa forma, e que persoas que foron as que conseguiron que durante todos estes 50 anos se puidesen conseguir todas esas metas. A toda esa xente realmente non hai que, creo que non debemos darlle as grazas, debemos dicirlle que nos sentimos honrados a todas estas institucións, a persoas que nos sentimos honrados de camiñar, de facer ese percurso ao seu lado, porque as tarefas que fixamos, as que nos enfrontamos, son tarefas colectivas. Tarefas son retos sociais colectivos nos que o ILGA foi un axente, pero non é o único axente, senón que é un axente relevante, pero é un axente máis que ao lado de todas esas persoas e de todas esas institucións, non? O ILGA, por tanto, dicía que é un instituto de investigación porque nun panorama en que non existía investigación, houbo unha persoa pois, que tivo a idea brillante, xenial, Constantino García, de crear un equipo de investigadores, un equipo de lingüistas formados, adestrados, e un programa de investigación, que son os instrumentos básicos, os elementos básicos de calquera, de como atendemos agora a investigación, pero que era un panorama completamente, era anómalo dentro, sobre todo na universidade daquel momento, sobre todo no terreo das humanidades, non? E hai, de feito, o ILGA é un instituto de investigación, pero é moito máis que un instituto de investigación. Non? Sabémoslo, ten unha proxección social, digamos, ten unha relevancia social que non teñen normalmente un instituto de investigación, porque ten un compromiso desde o primeiro momento. Paradoxalmente, para un instituto de investigación, a súa primeira publicación foi unha obra de non investigación, que foron os manuais de ensino de lingua galega nun momento en que o galego non se ensinaba, en un momento, no ano 71, 72, nun momento en que eran anos duros dunha dictadura que impedía. Realmente a difusión do galego. Ese compromiso social que acompañou ese compromiso coa lingua, compromiso con Galicia, que acompañou sempre a investigación e que foron os dous eixos que trouxeron o ILGA ata hoxe en día, son o que explican ese carácter un pouco extraordinario. Pouco despois da publicación deses manuais, as tres persoas que hoxe homenaxeamos, Rosario Álvarez Blanco, Francisco Fernández Rey e Manuel González, entran no instituto e emprenden o que xa se comentou aquí, o Atlas Lingüístico Galego, cumprindo así o soño do padre Sarmiento que expresaba na súa carta en respuesta al reverendísimo padre Esteban de Terreros, que dicía que una docena de gallegos curiosos y eruditos recogiesen todas las voces gallegas que hoy se hablan, en especial en las aldeas. Hablo de una docena y me parece corto número, pues como el gallego no se escribe, cada jurisdicción y territorio parece que habla idioma distinto. Una docena y me parece corto número. Mais unha galega e dous galegos xenerosos, talentosos, entusiastas, fixeron ese traballo. Da mesma maneira, como comentaba o reitor, en que Fontán triangulou Galicia para levantar o mapa exacto e preciso da xeografía do país e descubrir o verdadeiro rostro do noso do país, que dicía Otero Pedrayo, estes tres lingüistas tamén, non sei se triangularon ou cuadrangularon o país para descubrir o país, o territorio de lingua galega, para descubrir o verdadeiro rostro da lingua, o verdadeiro rostro do idioma galego. Despois deses anos, seguiron implicados en moitas outras tarefas que xa se recordaron aquí, en moitos outros fitos, sempre atendendo, por unha parte, á construción de elementos para a sociedade, de elementos para o desenvolvemento da lingua, de elementos para a normalización lingüística, desde as normas ortográficas, gramáticas, dicionarios, léxicos, formularios administrativos para os concellos, todo tipo de ferramentas e de elementos, ao mesmo tempo que se ocupaban de desenvolver desde a fonética acústica ata a lexicografía ou a dialectoloxía ou a gramática ou calquera outro tipo de prácticamente case todos os aspectos da lingüística moderna, non? E de situala, como decía Manuel González, no nivel internacional, situala par a par coas demais linguas. Non vou falar destes investigadores desde o meu punto de vista persoal, porque senón xa non sairíamos de aquí, porque levo, acá, hoxe, botando contas, decateime de que levo 40 anos traballando con eles, porque eu entrei no Instituto da Lingua Galega en xullo de 1981. 40 anos traballando ao seu lado, entonces, que foron os meus mestres, foron os meus compañeiros, foron os meus colegas, e son os meus mestres, compañeiros, colegas e amigos. E así que deles o que aprendín foi a constancia, o traballo, a altura de miras, a ambición nos obxectivos e, sobre todo, a xenerosidade. A xenerosidade co traballo e a xenerosidade cos demais. Así que, por todo eso, só lles podo dicir beizón. E o traballo destas son tres figuras da nación, lo dicía aí, figuras de nación, que nos deixan un legado de ciencia e de compromiso, de coñecemento e de entrega. Un legado que aínda é presente, porque eles seguen activos e moi activos, e van continuar aínda activos durante un tempo, é dicir, non imos deixar que se vayan aínda, non? Entre eles, por exemplo, por citar só dous proxectos nos que están claramente implicados e que teñen que ver co presente e co futuro, citarei a publicación en liña dun atlas lingüístico digital, é dicir, a conversión do Atlas Lingüístico Galego nun atlas digital que se publicará en liña coa colaboración da Fundación Barrié, que próximamente imos poñer en marcha, e o proxecto Nós, no que para dotar o galego de ferramentas tecnolóxicas para o século XXI, no que o Instituto de Lingua Galega E o Citius poñen, digamos, a componente científica nun proxecto da Xunta de Galicia que xa está arrancando nestes momentos. Por tanto, esta segue sendo, por tanto, ese camiño que nos traía desde o principio. Por un lado, desenvolvemento científico e traslado desas ferramentas e dese coñecemento á sociedade para que a lingua sexa, digamos, para que o galego sexa unha lingua plena do século XXI. Por todo eso, por tanto, creo que afondar nese camiño é o que nos compete ás xeracións que estamos chegando despois deles, ás xeracións que van vir no futuro e dos resultados ou non deses proxectos que agora se abren, terán que falar outras persoas dentro de 50 anos, cando se celebre o centenario do Instituto da Lingua Galega. Moito obrigado. Grazas, director, e damos a palabra ao decano da facultade, o profesor Elías Feijó. Señor reitor, señor director do Instituto da Lingua Galega, autoridades académicas, representantes de entidades cívicas, expresidente do Consello Social da Universidade de Santiago de Compostela, compañeiras de promoción daquela licenciatura do ano 82-87, que a partir daquel momento comezamos a compartillar coas persoas que hoxe homenaxeamos tantos obxectivos, entre os cuais o compromiso cívico, político e cultural que nos continúa unindo, amigas, amigos, por moitas razóns vale a pena ser decano e servir na Universidade de Santiago de Compostela. Por moitas. Esta é das máis gratas, das que verdadeiramente vale a pena por algúns implícitos que acabo de deixar, polo que agora terei oportunidade de indicar. O primeiro que un decano pode facer, e eu fago dunha maneira verdadeiramente prazerosa, é agradecer o traballo profesional e a dedicación da profesora Álvarez Blanco, do profesor Fernández Rey e do profesor Manuel González González. Iso honra a quen honra, mas aínda por cima diso está o agradecimento a quen constrúe unha comunidade, tamén humana e tamén académica en todas as dimensións. E iso é tamén algo que eu quero subliñar. O privilexio de ter a palabra pública permite tamén cruzar algún elemento da propia biografía, e cando no ano 76 eu era un rapaz na miña escola de Tui e comezábamos a coleccionar vagalumes. É con emoción que un despois descobre que por detrás daqueles textos había persoas que pertencían ao Instituto da Lingua Galega, como cando na, diría, preadolescencia política un comezaba a ler Teima, sabía que había persoas que estaban contribuindo o que un tamén quería, de alguna forma, contribuir. Penso que as tres persoas que están aquí tamén representan unha altura que debe ser exemplar para nós, de enerxía social e de vontade real de avanzo en todas as dimensións da nosa cultura e do noso país, que hoxe tamén vale a pena ter esta palabra pública e este privilexio para testemuñar e agradecer. Hai unha enerxía que debe ser tamén modelar para nós. No meu punto de vista, este é un acto de futuro. E digo isto con toda a franqueza. É verdade que estamos homenaxeando unha traxectoria e é verdade que de maneira emocional únese quen fala a esa traxectoria, mas fundamentalmente é un acto de futuro porque a partir desa exemplaridade podemos pensar e podemos continuar a pensar que vale a pena traballar en todos os ámbitos da nosa dimensión comunitaria como país para continuar sendo e avanzando. Este privilexio de ser decano podería conducir á ousadía de dicer a Rosario, a Francisco e a Manuel que esta sempre será a súa casa. Esta é unha ousadía que eu non quero cometer porque, alén da lexitimidade puramente conxuntural deste feliz cargo de ser decano, está a lexitimidade dunha traxectoria e dunha historia moi por cima, e serían eles, en todo caso, quen dirían ou quen poderían dicer iso. Ora, non por iso quero evitar, polo contrario, con moito gosto indicar que como decano, no nome propio, mas sen dúbida no nome do claustro da Facultade de Filoloxía, de toda a súa comunidade universitaria, fiquen sempre coa gratitude e saiban non só que esta será a súa casa, mas que, sobre todo, sempre nos encontraremos na casa común que é a lingua e que é a vida, e que aí <coughs> tamén eles foron e son, e con certeza serán exemplares. Nada máis. Muchas gracias. Moitas grazas, decano, director do ILGA e a todos os que nos acompañades neste acto. Moi brevemente, unhas verbas para pechar o mesmo. Hoxe din o artigo 3 dos nosos estatutos con contundencia que o galego é a lingua propia da universidade, que a universidade promove o estudo e o uso da lingua galega en todos os seus ámbitos. E para calquera que se achegue e lea eso, pois pode velo como un feito do máis natural, esa conexión entre a universidade e a lingua do pobo no que está asentada esa universidade. Sin embargo, para os que a pouco que se repase no tempo, vemos que esta conexión da universidade coa lingua pois foi un proceso que tardou tempo en facerse realidade. Ata o curso 65-66 non se estudiaba o galego, empezou a estudiarse nos últimos cursos de filoloxía románica, ata o ano 71 non botou a andar este Instituto da Lingua Galega, e ata o 72 non tivemos a primeira cátedra de galego na nosa universidade. Por eso ten máis mérito aínda o feito de que no 71 arrancara da man de Constantino García unha empresa tan audaz como é o Instituto da Lingua Galega. Audaz porque a súa posta en marcha requiría superar atrancos do entramado institucional do tardofranquismo, mesmo dos responsables universitarios e tamén, como aquí se expuxo, incluso das forzas e corpos de seguridade que non eran nada proclives, non vían con simpatía ningunha a cualquier iniciativa de promoción ou de institucionalización do galego. Audaz tamén porque implicaba conseguir para este instituto nacente o recoñecemento das institucións que con moito traballo pois e moitas dificultades foran construindo o galeguismo ao longo da posguerra e mesmo durante os anos de ditadura. E audaz tamén porque requiría, dende o punto de vista científico, contar co aval da romanística que non se ocupara como tal do galego contemporáneo. Polo tanto, era unha empresa complexa e difícil, e esta operación foi posible, seguramente, gracias á visión, á capacidade de organización e tamén pois, certas dotes de seducción de Constantino García, que foi quen de imaxinalo e de botalo a andar. Pero o éxito e a consolidación do Instituto da Lingua Galega, que hoxe estamos celebrando neste centenario, perdón, neste cincuentenario, non sería posible sin o traballo de todos aqueles que o secundaron nesa empresa. Primeiro e moi destacadamente Antón Santamarina ou Xosé Luis Couceiro, e inmediatamente despois pois o entusiasmo, a xenerosidade e o compromiso e a intelixencia de tres mozos que se embarcaron pois nesta iniciativa, que lle deron todo o que podían a eses proxectos e que hoxe tratamos de reconocer e agasallar neste acto. Son eles, sin o seu traballo, sin a súa capacidade para idear e poñer en marcha proxectos e iniciativas para formar lingüistas que desen continuidade á tarefa, pois o Instituto da Lingua Galega pois simplemente pois non existiría, ou polo menos non existiría como hoxe o coñecemos. Mesmo no feito da entrega que acabamos de escenificar, na que os máis mozos do instituto pois lles entregaron eses agasallos, está simbolizada pois esa continuidade do instituto para o futuro. Eu non son quen, loxicamente, para valorar tecnicamente os seus traballos, porque nin siquera cheguei a estudiar galego, son da última ou penúltima xeración dos que pasamos pola secundaria sin estudiar galego, pero en todo caso sí que me atrevo a destacar como falante, como cidadán, algo que caracteriza e singulariza a obra máis senlleira na que eles se implicaron e que é unha marca de identidade do instituto. Esa liña, esa marca é pois escoitar a voz do pobo, camiñar por Galicia buscando cada unha das verbas para cada unha desas partes do carro ou do muiño ou do nome dos peixes, e desa forma pois incorporar toda esa herencia da lingua, facelo con respeto, con unha mirada ausente de prexuicios. Esas son marcas distintivas dese traballo maravillosamente feito. Facelo, ademais, con rigor, con metodoloxía científica e devolverlle á sociedade e á comunidade académica o resultado dese traballo, pois un traballo ben feito, moi ben feito, que é un valor indudable que o Instituto e eles poñen a servicio dos que se dedican e se teñen que dedicar no futuro ao estudio da lingua. Esta, pois, é a miña opinión. Na miña opinión, o valor máis importante da súa achega, unha achega pola que o país ten e terá con eles sempre unha débeda de gratitude. Beizón. Ben, agora para rematar temos un viño servido na terceira planta para poder falarmos un pouco, aínda, a pesar de que é un pouco tarde, máis tarde do previsto. Levantamos a sesión.